Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información hoxe venres día 20 do mes de febreiro. Falaremosles tanto na radio como na televisión de Cerceda, tamén se queren en internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda, pois falaremos, por exemplo, do Antroido, porque mañán é o Antroido veciñal en Cerceda. Falaremos deso, recordaremos como foi o Antroido do pasado martes e tamén falaremos dos presupostos, dos orzamentos que foron aprobados este pasado mércores. Recordamos que queda algunha praza libre para excursión a Ribadeo, falaremos desa laconada que organiza a Comisión de Festas de Queixas, falaremos dunhas xornadas que haberá sobre administración, que poden acudir de xeito gratuito, e tamén xa temos confirmación de cando será a carreira de obstáculos Poseidón Res, falaremos da actuación de acordeóns que haberá no auditorio a próxima semana e hoxe haberá un autocar que irá a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Estudiantes con Xóvenes de Cerceda. Falaremos do aniversario do Colexio Cruce, nos deportes, nos partidos da fin de semana, repasaremos o calendario para mañán sábado e pasado mañán domingo dos nosos equipos. Por último, en canto tempo, seguimos con esa tregua anticiclónica que vamos a ter nos próximos días, donde haberá máis sol que nubes e temperaturas frescas pola noite e durante o día temperaturas agradables. Como decíamos ao comenzo dos titulares, imos a falarlles do Antroido, porque este sábado, mañán, toca Antroido veciñal no campo da Feira de Cerceda. En este caso, lembren a encargada un ano máis de organizalo é a Asociación Cultural Lucerna, que volve a organizar o Antroido veciñal de Cerceda. Xa tivo a saída do Choqueiro o pasado sábado, e agora, este sábado, mañán, día 21, a partir das 5 da tarde no campo da feira se celebra o Antroido veciñal de Cerceda con a temática de Cerceda Fashion Week by Zara e Osa. Hai que recordar tamén que ali teñen carpa e poderán disfrutar de todo. Poderán disfrutar de comida típica do Antroido, de música, de evidentemente dos disfraces, poderán presenciar a lectura do testamento, etc. Unha tradición xa en Cerceda, no campo da feira de Cerceda, que un ano máis se levará adiante mañán sábado, día 21, a partir das 5 da tarde, no campo da feira de Cerceda, Antroido veciñal de Cerceda. E imos a recordar tamén o do pasado martes, onde xa onte tivemos a oportunidade de escoitar os máis pequenos protagonistas desa festa infantil e xuvenil que o Concello de Cerceda programa todos os martes de Antroido. Na xornada de hoxe imos a escoitar o que nos decía a concelleira de Cultura, tamén diputada, Cristina Capelán, que falaba con nos. Bueno, pues estamos coa concelleira Cristina Capelán, que en este caso vamos a adivinar a ver de que vai. De exploradora pode ser? Ahora sí. De exploradora. Fiel a cita sempre e ademais sempre caracterizada para pasarlo mellor. Sí, ainda que sea un detalliño, eu creo que sempre dá un pouco máis de vidilla isto. Pero, bueno, se estamos planeando xa o do ano que ven, igual hai sorpresas para o ano. Bueno, esa é a parte divertida. Ahora vamos a ver a responsable, a organización, que evidentemente está supervisando que tal todo, como vai? Bueno, pois a verdade é que bastante ben. Dá un pouco de labor o tema de escoller un pouco as colchonetas para cada idade, porque tens que pensar un pouco que aquí veñen nenos de moitas idades, co cal resulta un pouco complicado porque hai colchonetas para todo tipo de idades, pero non podemos traer tampouco pois 20 porque non collen. Pero, bueno, eu creo que están moi ben repartidas, que os nenos poden estar, tanto os máis pequeniños que teñen aí as súas colchonetas máis pequenas, como para os máis maiores que teñen aquí unha mega gigante. Entonces, polo que nos van achegando, están contentos, e nós tamén. Ainda non chegou a hora do chocolate, pero como sempre tamén, porque se cansa moito, hai que coller energías. Claro, a partir das 6:30, pois nada, a tradicional chocolatada que non falla. E bueno, desta vez pois damos uns croissantitos como ano pasado que tuveron moito éxito e bueno, sempre hai quen vai o colle e volve, claro, para gastar esa energía. Entonces, pois bueno, teñen marcha aí para
para ir a comer algo e volver a disfrutar dos hinchables. Pero xa por último, vexo afluencia como todos os anos, incluso atrevo a decir que un poquinho máis. Sí, igual hai máis xente, sí que é certo que hai moita xente de Cerceda e tamén hai moita xente que non é daqui. Estábamos falando agora que hai moita xente de, bueno, por outros concellos que sempre son benvidos, claro está, bueno, tamén hai xente de Cerceda. O que lles temos que decir, que veñan disfrazados, que deso hai moita xente que ven sin disfrazar, entón, pois que veñan disfrazados, animalos a eso, sí. Pois deixamos atrás o Antroido para falarlles de dos presupostos, dos orzamentos municipais, porque na xornada de Antonte tivo lugar un pleno extraordinario donde se aprobaban, entre outras cousas, os orzamentos municipais deste ano 2026. Foron aprobados en sesión extraordinaria con os votos a favor do Partido Socialista, a abstención do Partido Popular e ao voto en contra do BNG. Os presupostos ascenden a 17.196.523 euros, un 21% máis que nas contas actuais é un dos presupostos máis altos de toda a zona, só superado por Carballo. Na súa intervención, o alcalde Juan Manuel Rodríguez afirmou que se trata dun presuposto que ten un importante componente social. Refórzase a dotación para o servicio de axuda no fogar, se incrementan os recursos para a organización de actividades municipais, ademais de aumentar as axudas ás asociacións e colectivos para que desenrolen a súa labor no noso concello. A partida de inversións conta con máis de 4.434.952 euros. Neste documento se recollen tamén as grandes obras previstas como a humanización do campo da feira de Cerceda, a reforma do local social de Meirama, o acondicionamento do aparcamento na iglesia parroquial, a finalización das actuacións nos campos de fútbol, mellora noutras instalacións deportivas como piscinas, actuacións múltiples en rede viaria e saneamento. En canto ao gasto corrente, constituye un capítulo con maior volumen no presuposto, con un desembolso previsto de 7.725.964 euros. Mentras que no gasto de persoal se aproxima aos 4.368.000.000 de euros e no capítulo de ingresos destacan as tasas de 4,55 millóns de euros, o ICIO de 2,57 millóns de euros ou impostos directos ca recaudación prevista de 2 millóns de euros para este ano. Xunto con estas partidas e a parte do orzamento, cabe lembrar que o POS 2024 está en fase de contratación. Trátase de máis de 600.000 euros que se están licitando en vías, sendas, accesos e saneamentos, a parte de outros plans de obras que aínda incrementan máis o investimento. Cambiamos de tema para falarlles da excursión a Ribadeo, porque apenas quedan 4 plazas libres para a excursión a Ribadeo que organiza o Concello de Cerceda para o sábado 28 de febreiro. Aínda poden ocupar esas plazas se así o desexan. O precio de 30 euros, que incluye a viaxe en autocar, o xantar e a visita guiada. Se queren inscribirse, poden facelo na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais, ou poden chamar por teléfono no 981 68 60 68. Mais temas, falámoslles agora, pois en este caso, da Laconada, que organiza a Comisión de Festas de Queixas. A Comisión de Festas de Queixas organiza a primeira Laconada veciñal de Queixas, que será o próximo sábado 28 de febreiro ás 2 da tarde no campo da Festa da Veleira. Previamente, haberá sesión vermú a 1 e despois baile a partir das 8 co dúo Reflejos. O menú a base de cocido, viño, auga, refrescos, postre, café e chupitos. Os tickets están á venta ata este domingo no Bar Pallas, no Bar da Estación, no Bar Morriña ou na cervexería ao Parque ou con calquera membro da Comisión de Festas. Os precios para os adultos de 35 euros e para a rapazada de 15 euros. Haberá carpa climatizada. Cambiamos de tema para falarlles de unhas novas xornadas sobre administración, chamadas Administración Preto de Ti. Será o martes 3 de marzo, ás 11 da mañán, no Viveiro de Empresas de Cerceda, no polígono do Acevedo.
E o Concello organiza unha xornada divulgativa sobre a administración pública e a súa accesibilidade. Ali poden informarse dos trámites e das xestións máis frecuentes que administracións, resolución de dúbidas, ou tamén poden obter ali directamente o certificado digital e a clave permanente para poder relacionarse electrónicamente coas administracións públicas. Son unhas xornadas gratuitas, pero poden anotarse se queren previamente no 881, chamando o teléfono 881 981 553, que é o teléfono do Viveiro de Empresas de Cerceda. Mais temas, xa coñecemos a data da carreira de obstáculos Poseidón Reis, que vai a ser o 16 de maio, e xa a día de hoxe xa ten 500 inscritos. A Poseidón Reis de Cerceda, que celebra a súa quinta edición, será o sábado 16 de maio. É unha das grandes citas deportivas da primavera en Galicia, onde chega de novo a estar preto dos 1000 participantes. Xa ten actualmente anotados 500. En este caso, decirlles que hai categorías élite, starter, parexas e popular. Salvo a popular, o demais ten límite de plazas. Se espera de novo un éxito da OCR Cerceda que dirixe Álvaro Sánchez, pois en este caso a demanda a día de hoxe xa é importante. Xa son 500 as persoas anotadas. Mais eventos, falamos agora de unha actuación de acordeóns que terá lugar no auditorio. O próximo domingo 1 de marzo, a Escola de Acordeóns Alborada, coa colaboración do Concello, organiza unha invasión de acordeóns, como así lle chaman, no Auditorio Municipal de Cerceda. Será ás 7 da tarde con entrada gratuita o próximo domingo 1 de marzo. Se queren ter máis información tamén poden chamar o teléfono 667 374 409. Agora recordémoslles que hoxe venres pois un autocar de Cerceda sairá con xóvenes de ata 18 anos para ver o partido de baloncesto no Coliseum da Coruña entre o Básquet Coruña e, en este caso, o Estudiantes. O partido é hoxe ás 9:15 no Coliseum da Coruña. Encheuse un autocar e ali van para disfrutar dese encontro. Recordamos tamén que este ano se celebra o 50 aniversario do Colexio O Cruce, foi en concreto o 21 de xaneiro, cando se produxo o aniversario, en este caso o propio día. Ese día, o 21 de xaneiro, pero do ano 1976, no Boletín Oficial do Estado, no BOE, se publicaba a orden da creación naquel momento denominado como o Cruce, Colexio Nacional Mixto de Educación Xeral Básica, EXB. O Cruce ten previsto celebrar o aniversario con diversas actividades ao longo do curso. Unha delas será unha festa aberta ou romería programada para o sábado 14 do próximo mes de marzo no propio recinto escolar, na que están citados a participar comunidade escolar, exalumnos, exprofesorados e tamén haberá pois actuacións musicais. Os tickets están á venta para asistir a esa xornada, na que tamén haberá fotografías históricas, visitas ás instalacións e sorpresas. En canto aos deportes, o calendario deportivo da fin de semana, sabemos cales son os partidos dos nosos equipos que imos a repasar comenzando pola primeira categoría Galicia de fútbol, donde temos o equipo máis arriba nas ligas e o Queixas, que está na primeira Galicia loitando por manter esa categoría na que accedeu brillantemente este ano e na que lle tocou un grupo con equipos prácticamente novedosos para o equipo do Queixas, que é o grupo de Santiago Costa da Morte. O próximo rival do Queixas este domingo é o Muxía, Queixas Muxía, o domingo ás 5 da tarde no campo de Santa Cruz de Montaos. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense loitando polo ascenso recibe na casa o Vila Santaro. O partido será este domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Xoga tamén o domingo fora da casa o San Martiño, Abellá San Martiño, o domingo ás 4:30 en Abellá. Tamén xoga fora da casa o Rodís, en Teixeiro.
Teixeiro Rodís. O partido este domingo tamén ás 5:15 no campo do Carregal en Teixeiro. No fútbol femenino retoma a competición, o Atlético Cercedense femenino, líder da categoría, recibe na casa o Pastoriza B. O partido é o domingo ás 4 da tarde no Roxo, de herba artificial. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles xogan mañán. Atlético Cercedense Xuvenil, Oza Xuvenil, mañán sábado ás 10 da mañán no Roxo. Pola súa parte, os cadetes xogan na xornada de mañán sábado tamén. Xuventude de Laracha, Atlético Cercedense Cadete, que é líder da categoría, xoga mañán sábado ás 12:15 no Municipal da Laracha. Os infantís xogan o domingo, Atlético Cercedense Infantil, Oza Cesuras. O partido é o domingo ás 10 da mañán no Roxo. Os alevíns A xogan mañán sábado en Mera. Marino Atlético Cercedense Alevín A, mañán sábado ás 10 da mañán na Marola. O Atlético Cercedense Alevín B rematou a primeira fase. Os benxamíns tamén xogan fora da casa. Olímpico B, Atlético Cercedense Benxamín A, mañán sábado ás 10:30 en Vilaboa. O equipo B rematou tamén a primeira fase. Os prebenxamíns tamén xogan mañán sábado, fora da casa. 11 Caballeros, Atlético Cercedense Prebenxamín, mañán sábado, ás 11:30 na Barcala. No fútbol de veteranos, na segunda división, o líder San Martiño xoga o domingo. San Martiño Atlético San Pedro, o domingo, ás 10 da mañán no campo de Santa Cruz de Montaos. Pola súa parte, o Cerceda de veteranos tamén xoga o domingo contra o Paio Saco, o domingo ás 11 da mañán en Orellán. E xoga o domingo tamén o Rodís na segunda B de veteranos, Rodís Coirós, o domingo ás 11 da mañán no campo das Tinajas en Encroba. Sorte a todos eles. Pois en canto tempo, para mañán sábado seguiremos coa influencia anticiclónica, agardamos polo tempo para mañán tempo seco con algunhas bretemas matinais que darán paso a ceus prácticamente despexados en toda a xornada. As temperaturas mínimas seguirán sendo frías, mentras que as máximas van a ascender, chegando a ter temperaturas casi primaverais. O vento sopará frouxo de suroeste, en xeral rolando a norte pola noite. Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes, adeus.